Primeira comida ca bici. Anduvemos 5 minutos Na porta do supermercado, sentados no chan, buscando gas. buscando gas, que non había gas. É que estamos con aquilo certo, o carallo, venche un aire por aí. Venche un aire que vais. Estamos aquí, agazapados así. Total, Estamos agazapados como nun portal aquí así comendo. E topamos este señor que vende este pan quente que está super bon, recién feito. É quente, e o millón. Estamos flipando porque vai ser a nosa máxima comida desta semana. Hasta que cheguemos Cacho de pan. outra vez a Argentina. Así que... así vai, así empeza. Así é la vida. Bueno, ahora despois de comprar a comida, así que xa estamos preparados para salir. Mercamos outro saco para botarnos por arriba a modo de edredón. Pero é que isto non ten xeito, vos mirade que peso. Isto ten algún xeito. As 4 refolxas, agora a mochila de arriba xa está chea tamén prácticamente. A de adiante, ya que está de Vanessa. Os 10 km toupamos con isto. Porque é que non ten xeito este peso. Pero é que claro, non sabemos cando volveremos topar comida. Entón, ala, cargarmoslle para diante. Non ten solo a turistada de ser a cidade máis austral do mundo, senón que a parte é moi bonita. Isto, non sei se aprecia o vento. Aí vai a bici. Vai, espera. Ui. Que pasou? Nada. Esta é a Patagonia. Un vento tolo que de momento trouxemos de espaldas, era unha maravilla. Porque subimos esa costa casi que nin temos que pedalear. E agora por aí abaixo atopamos un camiño donde imos a acampar hoxe porque ten moi boa pinta estar resguardado do vento. Porque se poñemos a tenda con este vento, mañán acabamos en Chile. Proceso de salforxa. Quita a mochila, monta a tenda, fai a cena, como a cena, e como de momento vai tanto frío, dormimos os dous na tenda de Vanessa, e a miña vai ser o garaxe, onde imos meter as cousas. E as bicis pois quedan, dormirán fora. O toldo eu non lle poría usar bicis que igual acaba o toldo en Chile. E igual en vez de estarte grabando debería estar botando unha man, non? Na. Mira que alegría. O que pasa é que tamén se ven desde a carretera, ou desde onde sea. Pero bueno, o toque de alegría que lle dan a este bosque patagónico. Segundo día de bici. Bueno, segundo día, todos os días fixamos bastantes kilómetros na bici, pero segundo día de ruta. Despertamos ás 8 e saímos ás 11. Por que? Porque traíamos as alforxas feitas un Cristo. Mete, e buscabas algo e non sabías onde estaba. Entón, fixemos todo, volta a facer, e todo ordenadiño para poder ir xa, cando queiramos algo, ao sitio. Entre facer o almorzo, refacer todas as alforxas, recoller as tendas, empaquetar todo, 3 horas. O bo que o día é espectacular. Vai sol, vemos o sol por primeira vez. Non vai vento. Dormimos en moito frío. E mirar isto. Hai que mirar isto. Pois así vamos pedaleando, estas van ser as nosas vistas durante moitos kilómetros. Momento exacto no que te encontras un cartel que pon Laguna Turquesa, a cual eu xa me fixen unha imagen, e vemos que o camiño é por ese monte arriba. Con 60 kilos ao lombo. Cando acabamos de subir esta costa aí desde a carretera, xa estamos esmallados. Imagínate ahora subir por aí 300 e pico metros de desnivel entre eses piñeiros coa bici. Non, é que non se dá. 3 kilómetros, 3 horas, aí xa non me gustou o meu plan. Así que, volta para atrás. Lago Turquesa, eu ao mellor busco ter fotos á noite.
Que pena, ese é o malo da bici. Pero bueno, non se pode ter todo. Ao final atopamos o sendeiro cara a outra lagoa, a Lagoa Esmeralda, que íbamos así un pouco emburricado por non a poder ver. E díxonos un tipo que nos meteramos nas bicis que sin problema. Xa atopamos barro aí atrás. A ver, de momento, me pódese circular, pero... daquela maneira. Epa. E agora, cando quero parar o vídeo, e non podo quitar as maus do manillar, porque me mato. Epa. Empieza a fiesta. Camiño oficial, camiño alternativo. Vamos a ver. Eu creo que hai que deixalas. Con todo. Que imos facer? Levar as alforxas. Levamos o bolsito e a Virgen Santa. A ver, dalle un pouco para diante, a ver, porque aquí sí que non nos imos deixar. É que hai que pensar que por aquí unha bici solta. Ben. Pero a bici son 20 kilos, outro 50 de equipaxe son 70. E claro, calquera mínima costa, como esa que se ve ora Vane, é un suplicio. Pois eu vexo máis deixar as alforxas, porque as escondemos máis fácil. Mira por onde veus a xente, polo camiño que quería vir eu. Hai bastante xente, iso sí, porque debe ser bastante famosa. Conforme nosotros que estivemos prácticamente sós, Vanessa e eu. Nesta cruzaste con docenas de personas, cruzaste con dúcias de persoas, pero bueno, tampouco pasa nada porque o sitio é super amplio e non nos estorbamos unhas a outras. O problema aquí é o barro, vir ben calzados, que xa vin a un en Converse que, vaya, a ir bonito para a casa. Estamos xa chegando á lagoa. E a verdade é que o camiño é precioso, tú mira. Eso é para atrás. E para adiante, máis do mesmo. A verdade é que estou moi contento, porque eu xa non contaba vir aquí. E por casualidade atopamos o noso camiño, deu-nos a locura e metímonos. Para as bicis, nada, é imposible. Primeiro deixamos as alforxas escondidas no monte e depois deixamos as bicis escondidas no monte. Bueno, escondidas, candadas. Hai moito barro, hai bastante xente, razón pola que hai tanto barro. Isto é unha presa de castores, que parece ser que son unha invasión aquí. Meteronos no 1990 no Parque Natural. Foiselles das mans. E mirade todo o que fan. Desolan os Mira, árbores. que é unha desolación por onde andan, Pois isto todos son eles que o rillan e despois fan eso aí, para criar. Creo que fan todo elas, as femias, como en todas as especies. O camiño que antes era un pouco de barro, despois de todo o día xente pasa para arriba, pasa para baixo, pasa para arriba, pasa para baixo, converteuse nun barrizal. Bueno, esta parte xa está mellor. Levamos como media hora empuxando as bicis por un barrizal que nin para atrás. Isto está sendo horrible. E hoxe, claro, ao final a nosa idea era facer 50 km de bici, polo menos levamos 15. Entre bici e ruta a pé, estamos mallaos como se fixéramos 70, porque puxando a bici polo lodo. Bueno, é que ahora aquí xa está ben, entón non se entende moi ben, pero ojito, cuidado,
queremos lle dar as gracias se nos está vendo que nos dixo que isto era ciclable, fácil e que pa diante. Segundo día, primeiro pinchazo. O peor que é na roda de atrás, que é un pouco máis complicada de quitar, pero bueno, a ver, sen problemas. Xa o primeiro día que echamos a Ushuaia perdeu aire a roda de adiante, pero démoslle e aí está, comportándose, e onte perdeu a de atrás. Non, onte de adiante outra vez, ou xa de atrás, e ora nada, xa mellor cambiala. Así que, primeiro contratempo. Boa que Vane ten dúas cámaras. Mira que xeito lle dá. Yeah! 2 kilómetros despois, na merma, cambiar outra vez o parche. A verdade é que o pinchazo non estaba pinchada, estaba rajada no... Na válvula de Sí, na válvula onde se... Isto tírate se vas na bici, Estaba rajado na válvula, entonces aí o parche non lle facía moita cousa, entón a cambiar. Para isto tamén sempre chevo vir con bastante reposto, porque senón quedas aquí tirado no medio desta nada. Antes parounos un coche que nos axudaba, pero que che fai o coche realmente. Vane, que pasou? Quinta vez, é dicir, terceira e última. Como se chama? O que leva dentro, non me sale o nombre. Terceira e última cámara que ten Vane, porque a propia llanta, por onde ten a boquilla, rajabas. De noite estáse facendo, aunque o móvil non parezca, son cerca das 10 da noite. Entón, estamos aquí, a ver, aquí, onde acampas? Donde? Nesta cuneta? La tundra. Entón, claro, aí adiante hai un camiño que mirei no mapa. Xa de día non chegaremos, pero polo menos que se poida acampar, que haxa un llano. Necesitas un capítulo de como mundo a voltas, crees? Sí. Non, xe que necesita dormir. Feito, vamos facer a cena e eu xa vou cenar unha mazá ou dúas, pero non me poño a cociñar nin de coña. Ya así estamos. Este capítulo basicamente é Vanessa enchendo unha roda con un bin. Pero mira con que fondo enches a roda, Vane. Eso tamén me... Levamos en pé 14 horas sin parar. Buah. Bueno, aquí está o rego, ora con un pouco máis de luz. No que me vou duchar. Ali están as tiendas, e ali vai Vanessa, que cando chegue xa está roncando. Pero peta un aire, o que pasa é que hoxe é o día 3. 72 horas sin lavarnos, facendo un montón de deporte cada día, eu síntome super sudado, entón vou intentar darme así un auga. Más que nada porque dormimos os dous na mesma tienda e vai chegar que recende. Toalla, esponxa e zonas críticas. Chámense sobaco, chámense cu, chámense pitilín. E se me atrevo lavo os pés, pero iso xa non creo. Porque esta auga ven directamente aí arriba da neve que se acaba de descongelar. Pero é que non ten traza que teñamos auga quente nos próximos días, así que... Porada.